puta madre. Viva la caza. Sigue avanzando a temporada de caza menor e co auto de caza achégase aos Tecores para que os cazadores galegos nos mostren as súas primeiras impresións destas xornadas cinexéticas, como se presenta a tempada, como van a recuperación das poboacións de coello e como están pasando día a día a actividade cinexética nos Tecores galegos. Co auto de caza visita os Tecores galegos. Acompañádenos. Buenos días. Buenos días, ya os ponéis. Collemos un. Bueno, Collemos un. entón xa temos para a muestra. Xa temos para a Que muestra. xa é unha novedade. Xa é unha novedade. Joder. Este trae rato. Cuidado pos tipo. Seguro de Arturo. Colle unha bicicleta. Están aquí, están xunto ao coche de Albino. Veña, vete para cá. Vas a ter que fazer un cursillo de caderas. A mí non me jodas. Chama yo que quero, o home ben... Ben cargado. Buenos días. Xa pode marchar para a casa. Carallo. Non sei que. Non ten para nada. Con 10 kilos de O jueves colleron os cans un. Ah, E onde foi? Onde fora? Aquí, aí, non? Aquí hai catro con iso, pero tamén... onde quedamos? É onde cá? Onde hai algo. É o que diste, veñen No, de... no, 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 Do no. quinto pino, veñen de... Probamos de todo. todos os sitios, de todos os sitios. De todos os sitios en todo Galicia. Sí, sí. Entonces algo que non funciona en ningún lado, No, no, no. non hai nada que facer. Pois Non hai é nada. un día moi bo para cá. Agora, Sí, pero- a administración para taparnos a Ya, boca, regálanos agora a Sí, licencia, sí, Dios mío. sí, sí. É o que nos quita tamén... Sí, de pobres. A que ven eso? É o que nos quita de A pobres. que ven eso de quitar... Medidas o de sempre. Para calar a boca. Os políticos Non, saben non nada. protestes moito, que tampouco non pajas, entón. Seguimos recorrendo os Tecores galegos e hoxe chegámonos a Meis e atopamos aquí un grupo de cazadores ou cazadores sufridores. Vamos a sabelo dentro dun momento. Camilo, como vai este inicio de temporada aquí no Tecor? Fluxiña, fluxiña. Algún hai, pero pouca cousa. Non hai... O conexo non abunda. Digamos, antes do día de hoxe, cal é o traballo que se leva a cabo desde unha sociedade de caza para poder chegar a unha temporada medio decente? Desde que se acaba a caza en xaneiro, xa empezas a traballar, de buscar xente para desbrozar, buscar xente para botar conexos, bueno, todo o ano prácticamente. Todos os fins de semana prácticamente estamos no monte. Casi o 80 ou 90% do presupuesto da sociedade de caza vaise en xestionar o Tecor. En gestionar o Tecor, en sembra de conexos, repoblación de conexos, sobre todo, que é o que máis sembramos, pero nada, non levamos anos e non hai, estamos sembrando sobre 1.300, 1.400 conexos e nada, non dá resultado ano tras ano e cada ano, pero... Vamos a continuar con Arturo. Arturo ao mellor viveu tempos mellores nesto da caza, non, Arturo? Claro que sí, se por aí 50 anos, daquela botabas 20 no día, pero agora botase 2 e os botas, 2 ou 3. En que cambiou? Ou este en que lle parece que cambiou todo isto para chegar a esta situación tan delicada nas poblacións de conexo? Pois cambiou moitísimo, moitísimo. Cambiou en que agora, bueno, xa botamos a culpa a pestes, fese a pestes que é, pero daquela non había tampouco estas epidemias, claro, estamos falando. O que é o hábito donde vivimos con conexos tamén cambiou moitísimo. Tamén. Acabo de chegar, Antonio. Vamos de chegar a Antonio, vámonos a saltar tamén. Buenos días, Antonio. Buenos días. Aquí estamos, un pouco a pasar o rato. Falando de pasar o rato, como vai a mañá? Bueno, ben, empezamos ben, a ver como terminamos. Hoxe non ten dúbida. Pero bueno, empezamos ben.
O que mellor empezou de todo foi aquí o Don Manuel. Don Manuel, pois xa probou. Estreneime que xa levo 2 anos sin matar nin un, non sei que, este ano. Vai elemento, Entonces estuveches concentrado e preparándote para o día de hoxe. Toda a noite Toda a sin noite. dormir. Sin dormir. Pois, cadroume salir a min, eso deume cerca, pasei no, o sea, manteno fácil, vamos. Como lle dicía Arturo, cambiou moito a caza, non, Manuel? Isto é que agora é ir por andar solamente, que vimos ao monte por andar un pouco, senón para coller conexos nada, non se ve un... Non vimos para os conexos, pero achégate acá, Antonio, un pouco. É dicir, tomamos café á mañán, damos un paseo, estamos en contacto coa naturaleza, despois malo será que non haxa por aí unha tapa de callos, e pasamos o día, ao final, a caza casi se convirte nesto, non, Antonio? Sí, tomar uns viños, á mañá uns cafés, charlar moito. É o que hai, comentarios e tal. Non é o que se trata de moito. Beber xa non se pode beber, mas ben hai que tomar cafés, porque senón xa nada, cero. O cambio do monte probablemente este detrás da situación que estamos vivindo. Isto está totalmente cambiado, agora nadie colle unha eixada para ir ao toxo, e eso sufren as poblacións de conexo. Pois hai moita contaminación, moita bichería grande, que tamén influye, que iso é o máis importante, eu creo, dos conexos, a águila, o raposo, moitos, non somos nós solamente que dañamos isto, jinetas, é contaminación, que hai moita. Non é solamente, hai de todo. Vamos a preguntarlle a ver se o presidente, que xa lemos cuantos anos de presidente, é capaz de darnos unha solución para isto. Non é pouco, eu penso que pasarán generacións e volverán outra vez, quizá. Pero eu penso que eu xa non acordo, eso desde logo. O conexo tende a desaparecer e nada máis. Tamén quedamos 4 que non, a maioría a xuventud que está entrando de socios van á Pluma, van ao Faisán, que é o que en realidad funciona, o Faisán funciona. Bueno, ahora non vos queixedes, porque algúns dos que estades aquí xa non pagades a licencia. Eso foi para taparnos a boca, como de outro para que non protestemos moito, entende? Como non pagas non podes exigir. Pero é unha parvada máis, porque por 15 euros non se pode deixar. Home, que sabes que pasa? En que meten ese diñeiro? En que o metían? Aí demostran que non necesitaban. Sí, eso é verdade, eso é verdade. Bueno, pois o sentir general é o mismo esta inicio de temporada de caza, prácticamente toda a comarca, por non decir en toda a provincia, as sensacións son malas ou moi malas. Non nos queda máis que sufrir, seguir disfrutando. Hoxe vamos a aproveitar aquí que temos a Manuel, vamos a facer varios planos da captura, porque ao mellor vamos ter que usala en máis programas. Entonces, bueno, a verdad que a moral non nos falta, Tendo boa compañía de amigos. o bo humor é o máis importante. Teremos que guardar a piel a tú, para seguir grabando. Nós conocíamos a un que era moi acérrimo, xa falleceu, era moi acérrimo, e mataba un conexo pola mañá, e pola tarde colgaba outra vez, andaba todo... Hasta que cheirara. Sí. Le tiene no congelador toda a semana e depois volvían a traer. A verdade que algo hai que facer. Manuel xa se dá por satisfeito, casi xa cumpleu na temporada, non, Manuel? Eu creo que sí, xa 2 anos sin cazar nada. Hoxe va. O ano pasado matei 3. Agora o que ten de bo que pode ir a Google e mirar como era a receta, porque xa non lle vai acordar nin como se cociña. É verdade. Eso teño que meter na Thermomix. 20 kilos de patatas e comen 10 personas tranquilamente. 10 kilos de cebola. Bueno, pois o máis importante de todo, o que decíamos, pasalo ben, Camilo, Arturo, Manuel pasou no ben por partida doble, Antonio, sei que tens que puñerte as pilas. Eu creo que hoxe en día xa casi nadie vai ao monte por matar un conexo. É como de outro, matámoslo aquí. Como que tens que pensar que para a semana este non está. Seguramente que non está nin este, o a morrer o conexo morto non vale para nada. Eu creo que o máis importante de todo, que sí que temos que darnos conta tamén o colectivo, é que o máis importante para a caza é o propio conexo. A escopeta pode ser moi boa, o tirador fenomenal, o remolque de última generación, pero se non hai conexo, todo o demais está aburrido. Os canciños un pouquiño tal, vos compañeiros, segunda parte, e despois suerte. Pois, a parte de suerte, vos compañeros xa os tes garantizados. Se aguantou o home 2 anos e mataron con eso, sigue aquí a pé de cañón. Malo será, pero hai que insistir, verdad, Manuel?
Leva un collo bonito, leva un collo bonito. Esa, ves? Cando lo baches ti o jueves, Aquel ainda é máis bonito. Era máis E grande. o Antonio nada. Jueves collemos un sin escopeta e podemos coller dous, pasa que deixámolo... Repartístelos. Sí, mira, este Canos dámoslo ali, deixar para outro os día. canos que teñen ganas de... Como ten que ser, como ten que ser. Collemos un aí máis grande que este. Vale. Bueno, Bueno, pois, o dito, a seguir disfrutando e vémonos no monte, porque o sitio tampouco é malo. É dicir, estar aquí, naturaleza, aire, compañeiros, e bueno, despois desto, Este monte está... boa mañán e só vos queda que disfrutedes dos callos tamén. Tamén. Vale, Que, por certo, estamos na terra dos callos tamén, é verdad. Veña, gracias Camilo, gracias Arturo, gracias Manuel, enhoraboa, e Antonio, ahora tócache a seguir intentando. ala, outro día. Moitísimas gracias. Gracias por todo. Atento Arturo, atento! Aí vai! A ver com ela! Aí vai, aí vai! Vai, Tita, vai! Aí vai! Vai, Titinha! Leña levou para non joder. Asustádelo. Foi callo. Outra vez? Non, foron os dous. Tamén. Eu penso que sí. No, fui. Non, un solo. Con 3 tiros. O Arturo ten Ten gana de tirar. 2 anos arrestado. Non, nós ainda matamos algún ano pasado. No, pero ele dixo. El non, porque ele nin veu con nós o ano pasado. No, viñeron os caros un fichaje novo. Un fichaje novo. Temos a prova. Di o presidente que para domingo hai que traer un cartucho solo. Un solo, ao acabar unha pedra. Un solo. Traer a escopeta para un cartucho solo. É que vai te mandar os café linda, me cago. Eu pensei que lle dera no segundo, por eso non lle mandei. Anda se outro. Que pasou? Para que non puxei. Foi Para arriba. para arriba. A pedra. Para a pedra de arriba. Non, na grande estamos Mira todos. que corro era, Ele iba para a pedra grande. Estás a berrar, veño para baixo, Pero comer di un un pájaro, papalo un con come. tal. Quedaba aí. E dou volta para Ei! Pero di o presidente que para domingo un cartucho solo. E despois ca pedra. Con silenciador. Despois ca botella. Por baixo. Por baixo. Oh, que será para a noite.
Ese é para andar de noite. Pois vamos, teño que colocar de agora unha linterna. A mirar, Rayo o láser, eso. La hembra que quedaba onde estaba o coco, Unha femia manda carallo. en San Tomé. volta, así, o can, non saleu, hasta que lle dou hambre. Pero había un can dentro dos bosos, un ou dous. E o tipo iba para ali, tirou os cans, para arriba. E mira que zorro, Se non lle empece eu a apretar aí e papalo, quedaba aí. Falando de todo, o que enfriou isto de hostia. Ai, facía Eu falta. puse no jersey gordo, Facía- camiseta, E cuidado. tampouco feches alá abaixo. Mira Manuel como non ten frío. Había que traer caña como traían os vellos de antes. Sí. A caña levámola nós. Que pasa que agora non se pode andar con ela. A caña me xa meter así. Bueno, Agora sacaronlle todo. Igual que a raticida, agora non vale para nada. Bueno, pa onde vamos? Mano, chico. Veña, Vémonos, mano. bo día Mándame a factura. e boa caza, sin problema ningún. Ti por eso non te preocupes. Vale. Aí abaixo, Alá. ou vamos arriba. Aí arriba que tampouco ainda nos podemos. Alá anda moita xente. Chaco! Andan embaixo. Está mirando a ver se quedou alegre. Vamos de Queirada, vamos. Aquí arriba que non fomos tamén. Claro, Alá está albinos, están estes, e andueron a tiros. Penso que mellor vamos hacia aquí arriba. Pois aquí arriba non estamos ningún, ainda podemos ir unha cesta, debe ser da cesta. Me cago no calcañado da Virgen, son portugueses. Pero, Manolo, vas quedar grabado ao máximo con esa coella que levas aí. Me cago en Dios. Vai a salir hasta non sei onde. O outro, eu xa levaba 2 días. Se colles outro, me cago en diora, non ves máis que a escopeta. Cuidado que aí ven o presidente. Ai, non é o presidente. É Diego a buscar o conexo. Aí ven, espera. Vente acá, vente. Hey, vente aquí. ¿Qué pasó? Muy bien, vamos. Vamos arriba. Ainda me faltan dos. O outro que vai lá, o loco, E acompáñanos Jesús Campañó, presidente da Sociedade Caza Baruxi. Bos días, Jesús. Hola, que tal? Bueno, van alá os primeiros días da temporada. Que valoración se fai desta nova temporada? Bueno, aquí en Baruxi, pois, bueno, desde este momento non hai queixa, daqui para diante xa falaremos. É dicir, foise botando algún conexiño, a maioría da xente foi matando algún, foronse matando algún faisán, botaron algún faisáns, bueno, de momento ben. Sigue sendo complicadísima a recuperación das poblacións de coello. Eso é un mundo aparte. A población de coello é sembrar o que vai arriba, matar, volver a sembrar, volver a matar, porque nós o ano pasado, por exemplo, fixemos unha prueba de en dúas partes nas puntas do coto, Ponternelas, debe ser unha extensión aproximadamente de 50 hectáreas ou así, máis ou menos, ou algo máis, e aquí en Leiborín, que é pejado precisamente contra Portas, Portas está do outro lado do río, que debe de ser, non cazamos no Monte Coello, nas veces así que cazamos igual, deben de ser tamén unhas 20 hectáreas ou 30 de monte ou máis, e había nesas 20 ou 30 hectáreas, o mellor había 15 ou 20 conexos. En Ponternelas había máis. Este ano, eches. É dicir, o de sempre, o que xa nos temíamos, que tampouco non vale nin para jardar. No, é que os deixas, o mellor, sí, criáronche, pero ven o mes de agosto, ven o verán, setiembre ou así, adiós. Canto máis hai, máis morren. Cada vez é máis complicado, as sociedades de caza sufren a baixa de cazadores. Cantos socios son ahora mismo aquí? Ahora, aquí exactamente, non xo sei eso que indo outro día presenté as cuentas, pero seremos 40 e poucos. E digo, a gestión cada día está máis cara, as pezas de caza suben de precio, desbroces, é moi complicado o futuro da caza menor en Galicia. E a xente non quere pagar. Eso tamén. É dicir, nos outro día para subir a 120 euros, tuvemos problemas con ciertos talebanos querennos incluso denunciar, pero bueno, por subir 120 euros non son cartos hoxe en día. É dicir, uns amigos meus foron outro día a Toledo e fastidiaron 600 ou 700 cada un, e aquí non queren pagar 200. Aquí había que pagar polo pouco un coto calquera, como sea Portas, como sea Meis, como sea, eu falo dos colindantes, ou sea aquí Baruxi, teria o Vilanova ou calquera destes, teríamos que pagar un mínimo, xa non dixo máis, pero 200, para que dean, para poder votar algo, porque o que está claro que aquí tes que votar para cazar e matar. Hoxe en día non é o de antes que recuperaba solo. A vírica se jodió tamén.
Sí, o hábitat cambia moitísimo, a predación causa moitas baixas, e o que está claro é que pouco a pouco o que temos é que debemos ir reconvertindo os cotos casi a zonas intensivas, é dicir, o que ben falabas, intentar introducir especies para que, polo menos, xa non matar, que tampouco acabamos de vir de mes e ao final é o que menos importa, pero polo menos para que os cans teñan un rastro, para divertirse, para pasar un día entre amigos. Eu este ano paseime na asamblea, que non me acordou, non tiña ben memorizado, non propus. Eu creo que debíamos, por exemplo, se temos uns conexiños, eu que sei, temos, 200 conexiños ou así, coller o 100 e pico, ou 300, ou os que sea, por exemplo, mês que teña 1000 conexos, ou 2000, enganchar, eu debía ser poño mês, ou portas, ou calquera, ou nós, ou calquera. Ou a población de conexo que teña sería, eu creo que sería unha boa idea enganchar, por exemplo, outubro, noviembre, non cazar e solo cos cans, disfrutar deses conexos, botar cada día 7 ou 8 tal, e no mes de diciembre facerlle un desbaste, matar uns cuantos. E o mellor así funcionaba. Sí, porque ao final ves ao monte polos cans, como podemos ver, polos compañeiros que acaban de marchar, a pasar o día. Eso está claro, ti ves, eu por min eu non mataba un conexo, pero vamos, a mí eu teño anécdotas e anécdotas. Eu teño anécdotas, por exemplo, o penúltimo día de caza non matar un conexo, salirme, chegar un cazador ali, e dizer, que non lle tiraches? Non lle tirei porque ao mellor é unha femia po ano, pois a ver se temos suerte e tal. O último día de caza matou un tipo, humilde. Tampouco non é só eso, se, por exemplo, tamén tiraches a un parado non lle pegaches. Bueno, eu que costo unha cousa que eu son moi malo tirando. Eu son un desastre tirando, aparte de ser malo, coa diabetes jódese o ollo dereito, xa non vexo ben. O que está claro é que a caza non termina cas poblacións de coello. A caza, o coello é un mundo á parte. O coello, eu creo que é sembrar, o que che dixen antes, creo que é sembrar, o que vai arriba, disfrutalo. Eu disfruto na época de adestramiento. Despois, pois tes que matalos, porque se non matas ti, ven outro, matalos, ou facer así unha cousa, deixar cazar solo. Eu non estou de acordo en como fixo, por exemplo, Vila García. Oye, eu respeto aos chavales de Vila García, non teño ningún problema, algún conozo, outro nos conoce, pero levan 2 anos sin cazar. Eu creo que non van, que lle vai pasar o que nos pasou a nós. E dixo públicamente, vai pasar o que nos pasou a nós. Manter conexo, pero por vai vir a vir que vai a morrer. Por lo tanto, eu creo que sería unha boa solución disfrutalo e despois desbastalo. Porque tamén pasa unha cousa, onde hai moito conexo, morre. Donde hai pouco, vai máis arriba. Bueno, pois tenemos que seguir peleando, non nos vai quedar outra, aguantar mentres se poida e tamén disfrutar mentres haxa con que disfrutar. Desde a sociedade de caza, decir, poñemos toda a carne no asador, tampouco podemos facer moito máis. Non hai nada máis que facer. Eu creo que ahora mesmo vamos a caza intensiva, nada máis. E os que nos gusta o conexo, o que nos queda. Moita xente xa se pasou a jabalí, pasou as historias así. Bueno, a mí justo miro un día, eu ainda fun onte, aquí a Ballón, iba a ir precisamente, se non localizaran aquí en Portas, iba a aparecer ali ás 5. Que nunca vou, pero iba a aparecer ali ás 5. Pero había aquí, eso foi aquí que me quedou máis cerca. Matamos un porco e tal, pero a mí non me acaba de gustar estar aí 20 horas esperando, despois tal. No, a mí gusta vivir cos cachorros, e que anden, que boten un conixiño. A mí o que me gusta é eso. E os conexos, xa che volvo a repetir, a mí non me gusta ni matarlos polos, ni os como. Entendes? Pa que os quero? Bueno, pois a ver se non se fai demasiado larga a temporada, seguir disfrutando dos cans e seguir na lucha, non nos queda outra, Chucho. Non queda outra. Eu creo que se vai facer larga porque vamos ter caza para este mes. E este mes ainda vamos ir matando algún conexiño, botando algún conexiño, pero despois nada, me parece que vamos ir a pasear ao Raposo, as Torcazas, que ainda hai 4 tamén. Irei che joder algunha porta, a ver se podo ir. Sin ningún problema. A ver se que eu sou o mellor socio que tendes en Portas, Porque o ano pasado non fun ningún día, o outro fun un día, o outro non fun, os outros dous ningún. Pajo non vou. Pois como decía un que estaba en Portas antes, decía que tes as portas abertas, pois eso mesmo, sigues tendo as portas abertas. Moitísimas gracias e volverémonos a ver no monte, Chucho. Por nada, cando queiras sabes que eres benvenido.
Bueno, pois ata aquí un programa máis de Couto de Caza en a Nove Televisión. Achegámonos aos tecores de Barusi e de Meis, donde cazadores de ambos tecores nos expuxeron a situación actual das poblacións de caza menor en Galicia. E, sobre todo, compartimos uns instantes con eles do disfrute e da actividade cinexética nestas primeiras xornadas de tempada. Volvemos ao próximo programa con máis información da caza en Galicia. Ata unha vindeira ocasión. ¡Vamos! Hay otro lado, atenta a madre.